A Xunta de Galicia licitará antes de fin de ano as primeiras 16 obras en centros educativos das previstas para o exercicio 2026, que superan nesta primeira fase os 16 millóns de investimento. Na comarca, Boiro será o principal beneficiario coa rehabilitación integral do CEIP Praia Xardín. Educación destinará 1,3 millóns de euros a esta obra, longamente demandada pola comunidade educativa ante as importantes necesidades que presenta o centro con máis de 50 anos de historia. É unha solicitude que vamos facendo á Consellería dende o ano 2020 aproximadamente e unha demanda histórica, non, da comunidade educativa dese colexio. É un dos colexios máis antigos que temos no municipio, con máis de 50 anos, onde tiña unhas deficiencias hixiénico-sanitarias moi importantes e de seguridade, e por fin se cumpre darlle as gracias á Xunta de Galicia por atender esta demanda dos veciños e as veciñas de Boiro, onde se van a invertir preto de 1.200.000 euros nunha renovación integral dese colexio que vai ser benvido sobre todo polos alumnos e as alumnas deste colexio. Unha boa noticia, unha noticia que hai que celebrar, donde agora estamos tramitándolle a licencia de obra aquí no Concello, que estamos agilizando o máis rápido posible e que vai ter unha obra dunha duración de preto de 9 meses. O paquete destas primeiras obras inclúe tamén unha partida de 280.000 euros para a reconstrución do peche lateral da pista deportiva do IES de Porto do Son, que sufriu un derrube tras os temporais do pasado inverno. Instalaránse paneis prefabricados de formigón e chapa ondulada de aluminio. Procederase tamén a instalación dunha nova cuberta na zona de vestiarios.